Son Anxo Varela, son coruñés de adopción, levo aquí vivindo como quen di casi toda a miña vida. Estou moi asombrado, moi anoxado, moi triste, aínda que o sorriso non se me vai, porque esta cidade estáse a vender. Temos dúas novas inmobiliarias, unha se chama Ministerio de Defensa e outra se chama Ministerio de Fomento, que ten aquí un pseudópodo, chamemos, de uns encargados que son a autoridade portuaria, e o que pretenden é o que é de todas, o que é de todos, pois vendelo, privatizalo, especular, para sacar uns cartiños, para, bueno, tapar un pouco pois a mala xestión, en particular no caso da autoridade portuaria, pois do macroporto o noso Gaiás, que é o porto de Langosteira, non? Eu creo que esta especulación brutal que se está a cometer tan só será posible parala si a xente da Coruña se moviliza, se move, é consciente. O que está en risco é o público, é o que é de todos, o que sempre foi de todos.